Fai pouco estiven en dous eventos, un profesional e outro familiar. En eles atopeime con persoas que facía moitos anos que non vía. Cada persoa fainos amosar unha parte de nós específica, ás veces unha máscara para a ocasión e outras unha faceta auténtica. Reencontrarnos con persoas que fai tempo que non vemos é como ese momento no que Alicia entra na tobeira do Coello Branco e cae por un furado inesperado que a lanza ao País das Maravillas. O reencontro implica atravesar un buraco de verme que nos arrastra nunha viaxe espazotemporal e psicoemocional non multiverso. Estas persoas son mensaxeiras de outros tempos, lugares e vidas paralelas que incubamos no noso universo interior. Ao velas de novo, comezamos unha auditoría do noso estado actual.